Segundo a nota de prensa da Federación Rural Galega Fruga, levan facendo asambleas do leite dende que cesou a folga de entregas. En a cal, segundo a Federación, constataron que hai unha indignación generalizada por parte dos gandeiros ao coñecer de primeira man e sen filtracións o documento asinado pola Xunta e as organizacións agrarias. Segundo Fruga, sorprendentemente, foron eles os primeiros en dar a coñecer os contidos deste documento, toda vez que ningún dos asinantes o estivo a facer. Aseguran que nos últimos días estanse a suceder declaracións en distintos medios de comunicación do secretario xeral do principal sindicato da Triada, reclamando un novo acordo. O que indica, sen lugar a dúbidas, que o asignado foi simplemente unha saída a unha folga de entregas que ameazaba con escaparse do seu control, afirman dende Fruga. Un documento que incluye acordos que afectan tanto a distribución como as empresas transformadoras, mas non contan coa súa asinatura, polo que non pode cualificarse de outro xeito que non sexa o de papel mollado. Segundo Fruga, o propio acordo é unha renuncia en toda a regra da Administración a liderar, como non podía ser de outro xeito, a política leiteira de Galicia coa conformidade dos outros asinantes, mandando a pelota ao tellao do Ministerio de Agricultura para que sexa Madrid quen decida o futuro do leite galego. Tamén se amosan preocupados polas recentes declaracións de Arias Cañete ao respecto dos cambios normativos que afectan a caducidade de determinados produtos, nomeadamente os lácteos, que desata as alarmas e fai desconfiar sobre a finalidade real destes cambios. Así é co argumento de que están a tirar toneladas de produtos que poderían ser aínda consumidos, alegando o período de crise no que nos atopamos, a intención última que podería estar agochando o Partido Popular sería crear un novo escenario favorable a que as empresas volvan baixar os prezos co pretexto de que sobra leite ou aumentar o prazo de consumo dos produtos elaborados.